Convocamos esta rolda de prensa para trasladarvos que o Grupo Municipal do BNG ven de rexistrar unha solicitude para que Gonzalo Castro compareza no pleno do Concello co obxecto de aclarar diversas irregularidades da súa xestión ao fronte das áreas de cultura e turismo. Hai algo máis dun ano, nunha comparecencia de prensa, denunciamos situacións escandalosas de impagos no INCE, pois desde que o 6 de xuño de 2024 o Pleno do Concello aprobara créditos extraordinarios ao INCE por importe de case 3,5 millóns de euros para poder abonar as obrigas económicas pendentes de pago do exercicio 2023, segundo as comprobacións que fixo o Grupo Municipal do BNG, os novos pagos pendentes do INCE ascenden a máis d'1 millón de euros. E un ano despois atopámonos de novo con que hai impagos no INCE por máis d'1 millón de euros. Do mesmo xeito que nos atopamos que hai facturas impagadas froito de realización de servizos idénticos efectuados en días sucesivos. É dicir, gastos recorrentes, gastos que eran previsíveis e a prestación destes servizos nin se licitou, nin se contratou tan sequera no seu conxunto, causando deste xeito un prexuízo económico ao Concello. A isto hai que sumar a situación no Consorcio de Turismo e Congresos da Coruña. Segundo unha comprobación que fixemos o pasado mes de outubro, hai pagos pendentes por perto de 70.000 euros. Ademais, o grave neste caso é que algunhas facturas levan anos sen abonarse. E por se non abondase, temos que informarvos que o Consorcio optou a unha subvención de 150.000 euros da Deputación Provincial para a mellora da calidade, competitividade e actividades turísticas e foille inicialmente denegada porque non se detallan os gastos incluídos no orzamento, polo que non é posible verificar se se tratan de gastos subvencionáveis de acordo co establecido nas bases da convocatoria. Pero o que é máis grave, foille denegada inicialmente tamén porque o Consorcio ten débidas coa Axencia Tributaria. E por iso exiximos explicacións. Como é posible que unha entidade que tiña que dar exemplo teña débidas coa Axencia Tributaria? Estas son as principais razóns polas que consideramos que o señor Gonzalo Castro ten que comparecer ante o Pleno da Corporación para dar explicacións. E agardamos que a alcaldesa así o facilite, porque a alcaldesa ten unha responsabilidade, que nomea os concelleiros da área. A alcaldesa é tamén a presidenta do INCE e do Consorcio de Turismo e de Congresos.